Os traballadores do servizo de ambulancias, tanto do 061 como de transporte programado, a excepción daqueles que se viron obrigados a traballar para cumprir cos servizos mínimos, secundaron a folga convocada a partir deste venres en toda Galicia. O sábado protagonizaron manifestacións en diversos puntos da comunidade, unha delas ás portas do Hospital do Barbanza, onde reclamaron a aprobación do convenio colectivo do que carecen dende 2015. Demandan ademais melloras no servizo, especialmente no que respecta ao mal estado das ambulancias. Levamos desde o 2015 sin un convenio. Eso é debido a que a Xunta sacou un concurso e a patronal veu un 7,5% dese concurso. Non queren arreglar a situación, nin a patronal, nin a administración. Aparte de que as ambulancias dan pena, porque chove dentro das ambulancias, non teñen pasos para subir a xente maior. O sea, estamos luchando por algo que queremos que calidade de vida para o usuario das ambulancias, non? E máis para, evidentemente, firmar un convenio que se necesita porque perdemos poder adquisitivo nestes últimos 4 anos bastante grande, non? Ante a falla de resposta, tanto por parte da patronal como da Xunta de Galicia, o colectivo manterá as convocatorias de folga previstas nas próximas semanas. Non houve ningún contrato nin ca patronal, tampouco agardamos que sexa no medio da folga, que haxa ningún contrato coa patronal nin coa Xunta. O que si estamos pedindo que canto antes se tomen cartas no asunto, tanto a Xunta como a patronal tome nota de que este conflito non vai rematar mentras non haxa unha solución que pase por que se asine o convenio colectivo e se solucionen de raíz os problemas económicos que ten a dotación económica que ten este concurso. De non haber avances na negociación, a convocatoria de folga tornarase en indefinida a partir do 20 de marzo.